O Salón de Plenos do Concello de Ribeira foi escenario do acto de clausura do Obradoiro de Emprego Taume. Os 20 alumnos participantes, 10 de Ribeira e outros tantos de Porto do Son, foron recollendo un a un os certificados de profesionalidade que acreditan a formación adquirida ben na especialidade de cociña ou na de confección de redes. Unha vez máis, digo, 8 obradoiros que levamos feitos no Taumes. Este ano pois, estamos enormemente satisfeitos do traballo desenrolado nas dúas actividades, tanto de confección de redes como de cociña. A satisfacción por parte de nosa é plena. Creo que o traballo realizado polos alumnos foi espectacular. Tamén quero estender os meus agradecementos aos profesores e á dirección do Obradoiro, que tamén fixeron un traballo digno de mención. A realización deste obradoiro é posible grazas á estreita colaboración dos concellos de Porto do Son e Ribeira, que xa realizaron a solicitude dun novo obradoiro de cara ao próximo ano. Dentro do Concello de Ribeira queremos seguir favorecendo toda esa empregabilidade das persoas que máis o necesitan, e por iso xa establecemos un novo obradoiro, a solicitude dun novo obradoiro para aproveitamentos forestais e tamén para un obradoiro de brigada de xardíns. Cremos que son dous nichos de mercado importantes que teñen moita empregabilidade, igual que tive este obradoiro, e só agardamos pois, que fose proveitoso para todos e para todas vós, que sexa unha posibilidade para reinsertarvos no mundo laboral. Tras recoller os seus diplomas e dar por clausurada esta etapa formativa, os 20 alumnos inician agora un novo camiño cara ao mercado laboral, grazas á capacitación adquirida ao longo destes 12 meses.